O Benegá acusa a Jacome de mercadear cos edificios e aparcamento do Complexo Cultural de San Francisco, razón pola que din non lle interesa a UPO. O que nos gustaría saber, do bloque, ao Bloque Nacionalista Galego, é a razón pola cal o alcalde de Ourense, señor alcalde, quere desfacerse da de Universidade Popular e acabar con ela. Porque, ao contrario do que acontece coa cultura que xa sempre demostrou o seu desprecio pola cultura e que era para uns poucos privilexiados, a cultura é así como, en, ele entende, non entende, como un dereito coa Universidade Popular nunca amosou ningún problema. De feito, desenvolveuse no 2019, no 2019 e o inicio do 2021 non amosou ni manifestou ningún problema coa Universidade Popular. O que nos preguntamos dende o Bloque Nacionalista Galego é se si a eh, se a razón pola que quere destruir a Universidade Popular son os edificios. Pepe Araujo dirixe os seus reproches ao Partido Popular. Por favor, explíquenos ese malabarismo que fan para ser tan cínicos de apoiar ao alcalde que máis leva atacado a actividade cultural que coloca a cidade nunha situación de emerxencia nos últimos dous anos que leva gobernando e que non fixa absolutamente nada, Explíquenos como poden ser tan cínicos de a súa vez vir aquí a defender a Universidade Popular cando realmente vostedes neses pactos só negocian cuestións que teñen que ver co poder económico. Non teñen ningún interés en negociar cuestións como é a educación e a cultura. Os populares manteñen o seu apoio a UPO a pesares de que esta mesma mañá volvían a formar parte do grupo de goberno. Querer es poder, señor alcalde, e usted pudiendo parece que non quere. Que daño le ha hecho a usted a Universidade Popular? Que es exactamente o que le molesta deste de servicio público? ¿Le cuesta entender tanto que algo que funciona bien desde hace 26 años no debe ser eliminado? ¿Es usted consciente de que si toda la ciudadanía lo pide, se lo está pidiendo, lo más probable es que sea usted el que está confundido? Porque si 24 de los 27 concejales que estamos aquí ahora mismo representados le decimos que la UPO debe seguir... ¿Cuál es el motivo para que tenga usted que llevar la contraria? ¿Existe realmente algún motivo? O PSOE falou da UPO como a un servizo integrador, cultural, educativo e transversal, algo que a Jacome non lle interesa. Quere acabar con todo, señor Gonzalo Pérez Jacome, no ámbito cultural. Quere a, a ver se si todo. me dá tiempo. Sí, no, a ver se si dan oportunidades que, que tempo pues, se busca a vostede. Non? Estamos falando de un proyecto integrador, educativo, e pa palabra que vostede teme, cultural. Por que? Por que lle ten medo da cultura? É aquilo de que desprece o canto ignora. Os non adscritos puñan de manifesto a ausencia de argumentos en calquera das intervencións do alcalde máis preocupado polas audiencias e as redes sociais. Vimos a falar da Universidade Popular e aquí o señor alcalde o primeiro que lle preocupa é a audiencia que ten o pleno, que ten pouca xente, que deixa de ter pouca xente eh, empezo a falar de todo, pero non escoito ningún argumento, non escoitei ningún argumento por parte do señor alcalde para eh, xustificar eh, o parón, porque non sei se chamalo o peche, porque como está xogando o galeguinho aí na mitad da escaleira, da Universidade Popular.